O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, acompañado polo conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e FP, Román Rodríguez, participou hoxe no acto de inicio das obras do novo edificio da Escola de Enxeñaría Aeronáutica do Espazo, un proxecto que marcou unha aposta estratégica do goberno galego por facer do sector aeroespacial, da seguridade e da defensa un motor de crecemento, emprego e modernización. Nótase moitísimo como forma parte da universidade e como titulacións que antes parecían pois casi implantesable que viñeran a Galicia, pois están asentadas con potencia, como acaba de decir o reitor e como acabamos de comprobar, atraendo moitísimo talento de fora. E ter aquí estes estudos de inxeniería espacial, os másteres e todo, empezou, decía o presidente da Diputación antes, no ano 2016, supoño que coas prevencións propias de a ver que pasa, a ver efectivamente se somos capaces primeiro de atraer un bo cadro docente aquí, que veña aquí, que se establezca aquí, e despois de ir consolidando e que veña aquí xente moi boa a estudiar, como está vindo, as notas de corte así acreditan, e que aquí poida formarse para ter moitísimo futuro. E todo eso se está conseguindo, polo tanto, agora o paso seguinte e lóxico era darlle, e ademais esta visita foi moi instructiva porque calquera que faga esta visita se dá conta de que é necesario facer o edificio que se acaba de presentar, e eu lle decía ao arquitecto que estas cousas, decía 18 ou 20 meses, me parece. Bueno, pois vamos a... Eu voume quedar en 20, pero a ver se en 20 meses somos capaces de ter aquí unha sede, porque as cousas potentes teñen que ter sedes axeitadas. En cifras, a Xunta financia o 60% do custe total, cunha achega de 6,3 millóns de euros, e o edificio contará con máis de 6.500 metros cadrados adicados a aulas, laboratorios punteiros e incubadoras de proxectos. Así, este proxecto reforza a especialización e identidade científica do Campus Auga, recentemente acreditado como campus especializado pola Xunta, cun financiamento por parte da Administración que supera os 12 millóns de euros dende 2013 e cun enfoque centrado na alimentación, na agricultura, no medio ambiente e no termalismo.